Poemiña dos cruceiros da terra xa. Cruceiros da miña terra, en vosa pedra é encello, voz desolada que berra, querendo chegar ao cello. Cruceiros desamparados, tan só o luz e oración, e nos valares labrados os símbolos da paixón. Cruceiros excepcionais, sodes irmáis dos ortegos, lanzales e orixinais, dos camposantos chairegos. Maravillosos cruceiros, feitos coa emoción humán, dos soños máis verdadeiros dos canteiros de Román.